Bueno, pois non fai falta ter unha bola de cristal nin ser meiga para adiviñar ou para acertar se decimos que esta proposta que fixo hoxe para resolver a crise do sector lácteo o Comisario de Agricultura vai ser un auténtico fracaso. Non hai nada novo, son medidas que xa se puxeron en marcha noutros momentos, agás o da reducción voluntaria, de incentivar económicamente a reducción voluntaria da produción e que xa teñen fracasado. A nós parécenos que se non hai un paso adiante e se o Comisario ven aquí con unha proposta de política leiteira pública con medidas claras, concretas e obligatorias de reducción da produción, de control da produción e con medidas tamén de regulación dos mercados, non vai haber solución para esta crise do leite. Veu anunciándonos outros 500 millóns de euros. Bueno, o que se esconde detrás desas axudas que xa puxeron en marcha noutro momento e que agora volven a repetir, o que se esconde detrás deso é, de alguna maneira, asegurar o traspaso da produción de leite dos labregos, que hoxe está en mans dos labregos e labregas, para grandes unidades de produción de leite industriais. E para nós iso é un auténtico fracaso, iso é condenar a miles e miles de labregos e labregas en toda a Unión Europea que hoxe viven da produción de leite a quedar sin traballo e, ademais, é condenar ao medio rural a unha desertificación moito maior aínda da que xa está tendo. Polo tanto, para nós esa medida non vale e, ademais, é un engaño á sociedade. Estánlle dicindo que nos están dando moito diñeiro aos produtores e produtoras de leite, cando, no fondo, ese diñeiro vai servir para manter sobrevivindo ou malvivindo a moitos produtores e produtoras que hoxe están nunha edade cercana á xubilación e impedir que haxa ningunha persona nova que tome o relevo. Polo tanto, é un traspaso organizado da produción de leite das maus labregas ás grandes unidades de produción, como digo. O outro día, a ministra eslovaca, cando nos presentaba os obxectivos da súa presidencia, da presidencia eslovaca, para este semestre, decíanos que a PAC tiña que ser atractiva tamén aos inversores. Bueno, pois ao mellor resulta que iso é o que están facendo, intentar que os labregos e labregas, os produtores e produtoras de leite, neste caso, saiamos do medio ou saian do medio para darlle pé a esas grandes inversores e que eles sexan os que controlen e os que fagan ganancias á conta da produción de leite que se vai necesitar para abastecer o consumo europeo e tamén para as ansias que teñen de negocio a nivel mundial, coa apertura ou coas negociacións que están facendo con Canadá ou TTIP ou outros acordos que se están negociando. Polo tanto, a nós parécenos que esta medida vai nese camiño. Por outro lado, parécenos extremadamente grave e de falta de todo rigor e de ética que un comisario, un responsable político, veña aquí, hoxe, a este Parlamento Europeo e a esta Comisión de Agricultura e Desenvolvemento Rural a decir que é responsabilidade dos produtores e produtoras de leite reducir a produción, reducir os volúmenes de produción, cando esta sobreproducción que hai neste momento é unha responsabilidade clara e concreta dunha decisión política que se tomou no seu momento, primeiro mantendo unha cota máis elevada do que era o consumo interno da Unión Europea e despois anulando xa ese nivel que había de control de produción e permitindo a cada Estado, a cada produtora aumentar a produción sin ningún tipo de control. Polo tanto, a responsabilidade é política e é a política e é a Comisión Europea quen ten que propoñer medidas políticas de reducción da produción é que sexan obrigatorias, non poden ser voluntarias. Unha medida voluntaria fracasa. Eu pregunteille hoxe ao comisario nesta reunión cales que iban facer para garantizar que o volumen global de produción se reducira e non contestou. Contestou dicindo que era a responsabilidade dos produtores. Bueno, a nós isto parécenos unha auténtica tomadura de pelo, un auténtico ataque ás explotacións pequenas e medianas, ás explotacións labregas
de produción de leite que existen na Unión Europea e parécenos tamén unha tomadura de pelo hacia os contribuintes que vamos soster con esta financiación, non?